Mirade que vistas, estamos agora mesmo aquí na Pobra do Caramiñal, pois nunhas cabanas moi particulares. Antonio, con esta contorna que tedes aquí, como non van vir visitantes especiais, non? Pues sí, a verdade que prácticamente todos os nosos visitantes son especiales, pero bueno, este todavía máis, ¿no? Fai un mes e algo, pois aquí apareceu o rapociño con moito interés, se foi facendo un pouco o sitio e de vez en cando ven. Notamos que había burato e dixemos, bueno, seguramente o de sempre, toupas ou algo que pode entrar. Onde dices que entrou? Que onde o viches por primeira vez? Pois aí ao fondo no huerto de tomates aí. Vámoslo ensinar, pareceche? Sí, como non. Aí a tardiña, na fresca, estaba regando os tomates e cando estaba así, vin pasalo por aquí, ao lado, e meterse aquí entre as tomateiras, e miroume e dixo, bueno, pero mirando como dicindo, e ti que fas aquí? E eu dicindo, bueno, pois aquí estamos, non? Entón, veuse para aquí, e dou a volta todo por aquí, empezou a inspeccionar, a buscar, a ver se había ou raíces ou ratos ou algo, que como vin que andaba un pouco na agua e tal, bueno, como había días de calor, poñerlle un cuenco de agua, por si el ten sede, pois que beba e o leva aquel. O que pasa que o que menos esperábamos é que fora un raposiño que aparecera por aquí, porque son moi difíciles de ver. Entonces, bueno, procuramos que os huéspedes que por favor que non interaccionen con él, porque é un animal salvaxe e o leva aquel. No, que este tranquilo e nos está tranquilo. Entra, sale, vaise cando quer. Antonio, falábamos de que este novo hóspede non é o único de todos os animais que veñen aquí ás cabanas, non? No, hai moitos animais. A verdade que queremos que o entorno parece que hai unha mezcla boa de integración ca natureza, ausencia de motores. Os animais perciben eso nos oídos, ven un sitio tranquilo. O importante é que interaccionemos todos con tranquilidade e deixalos estar a eles no seu medio, non? Antonio, aquí a Tordegomas tamén, nestas cabanas, a contorna natural. Eu non son raposo, pero eu quedaba aquí. Bueno, eu creo que, oye, estaba invitado todo o mundo. Non mo raposo. Sí, chamámoslle trufi polo de trufero porque parecía que andaba buscando trufas co fuciño. Bueno, que trufi siga vindo moitas veces porque eso é o sinal de que isto é un sitio, é un remanso de paz. Que este tranquilo e el que este ben, que é o importante.